aquí hai unha televisión. Que? Telepizza, que tal, amigo? Teño material de calidade para vostede. 3x2. Dobre de queixo. 4 estacións. Pero vamos... xa, que vostedes venden pizzas a domicilio. E que se non que leva engano. Telepizza. Pois nada, desculpade. Manda carallo, canto intrusismo hai no mundo da comunicación. Pois vou a negociar. Televisión de Galicia. Que tal, amigo? Teño un programa de humor para vos. 3x2. Vale, pois todo é falado. Hoxe, Air Galicia... Víbora e porcona. Violencia. Nacionalismo. Funambulismo. Elegancia. Xa se fixeron, amigo. Os galegos e o cine. Boas noites, amigos e amigas. Hoxe, os galegos e o cine. Non o cine galego, nin o cine en galego, nin o cine feito en Galicia. Non. Os galegos e o cine. Así, simplemente. A ver que pasa. Breve reflexión sobre o cine galego. 2001, un odisea do espazo. Stanley Kubrick, 1968. Mono cun pau, o piloto, 2008. O Gran Monchiño, cruzando a Gran Manzana. Nada máis e nada menos que atravesando de punta a punta a illa de Manhattan. Que grande é Monchiño! Nada o pode facer retroceder. Bueno, mellor dito, case nada. Momento! Xa vai! Pesados! Diante! Como andamos, ciudadano? Que se lle ofrece? Oxe trae unha idea. Ah, sí, iso soame. Atenda porque veño disposto a traballar. Conto ya. Conte. Escoite. Películas. Películas? Sí, señor. Fotogramas en movimento con todo tipo de historias para disfrute e deleite da xente. Xa, pero que iso xa existe. Hai nas de todo tipo, sabe? Películas de amor, de guerra, de acción, para pensar. Xa, pero é que as miñas películas son totalmente diferentes. E por que son tan diferentes? Home, porque ali todos os actores están en pelotas. Que lle parece? É a mellor idea que escoitei na miña vida. Home, non. Ah, xa, pero é que o malo é que todo iso xa está inventado. Ah, sí? Xa hai películas e xente espida. Hainas. De vaqueiros? As calentorras do Far West. Caramba. E de guerra? Guarra al canal. Piratas? O pirata pene palo. Xa sabía eu que unha idea tan boa xa se lle tenía que ter ocorrido a alguén. Pero non se preocupe, esa idea é tan boa que se vostede quere facer películas de xente en pelotas fagas, porque sempre terán saída, Ah, sí? Pois está ben sabelo. Oia, podo levar estas para informarme. Sí, para informarse. Pero con volta, Grazas, amigo. Vale. Grazas. Hala. A sempre. Ata sempre. Interesantes. Ai, que contento vai, Que afición, que amor polo cine.
Estou fartillo deles, fartillo deles. Mira para aí. Ainda para ir a transformar o bar num bar de mariquitas. Isto non hai Deus co cante. Ti és un formalista do nabo. Boa. O que compra é espallar a mensaxe. A mensaxe fica ben definida, coido eu. Embargantes, compañeiros, eu coido que podíamos facer un esforzo para armonizar os dous conceptos, non? A letra non se remexe, está aprobada polo comité. Pois isto é unha perrallada. Imos facelo ridículo. Por ti és un patriota ou és unha mona? Un patriota. Pois da cara deste de mexericadas esteticistas e arrima un collón contra outro para a nosa terra. Aí Brais leva razón, Roy? Hai que facer un esforzo pola razón que nos dá o nome de galegos e galegas. Ora, como vos pete, imos sair no YouTube. A min o YouTube importame nada, que eu non presto ouvidos ás canas de difusión imperialistas. Ai, eu sí. Eu tamén. Veña, non só nós. Señoras e señores, agora imos votar un canto contra a turistificación e a construción masiva nas costas de Galicia. Taca, taca. Veña. 1, 2, 3. Masa bota, masa bota, masa xa. Masa bota, masa bota, masa xa. Masa bota, masa bota, masa bota, masa xa. Masa bota, masa bota, masa xa. Masa bota, masa bota, masa xa. Masa bota, masa bota, masa bota, masa xa. Un maceta pum pum, que mal lle fan a Galiza. Un maceta pum pum, os constructores coa súa cobija. Especulan co chan e botan cemento aito. Os cartos non lle collen as manes e iso non hai dereito. Roy, ti como dis o verso dos cartos, home? Home, eu digo, os cartos non lle collen nas manes. Nas manes? Nas manes. Pero non bicho ti semellante cousa. Que merda é iso? Onde escoltaste ti semellante bosta de pronuncia? Home, ningures, pero é que senón non cadra métrica. Que tal, donas e cabaleiros? Ben? Mal? Regular? Depende? Seguro que depende, porque nós estamos aquí dispostos a celebrar a nosa galeguidade. Isto é o máis galego. Hoxe imos de presentar un concurso de riquiños dunha banda muller máis riquiña da historia recente, Lady Di. E doutra banda, o galego máis riquiño de todos os tempos, Manolo Rivas. Que tal, amigos, dispostos a competir por Galicia? Xa se fixeron, amigos. Claro, os dous son tan riquiños, pois atención, porque esta é a pregunta de hoxe. Como preservar a nosa cultura? Turno agora para Lady Di. Pois moi fácil, my friend. Trátase de inventar ritos universais, como tomar o té ás 5 da tarde ou promocionar a homosexualidade nos colexios de pago. Iso sí que trascende, non a matanza do porco. Tomar o té, homosexualidade en colexios caros, que british, sí señor, pero vexamos se tamén é galego, a ver que marca o noso galegómetro, que neste caso sube ata un 70% de galeguidade, non estivo mal, Lady Di. Turno agora para Manolo Rivas, atención á pregunta, como preservar a nosa cultura? Ben, a nosa cultura precisa un limpeiro como trigo cando se aventa. Unha limpeza como que elimine a chapiza pataqueira. Ai, meu Deus, como me está poñendo este tipo. Tranquila, Lady Di, que pode haber nenos diante. Calma. É que é tan riquiño. Seino, pero ainda así un pouco de flema británica. Faga o favor. Manolo, siga, continúe. A nosa cultura o que precisa é tamén que pase o día, que pase a noite. Mira, xa nunca aguanto máis. Pero, Lady Di, por favor, señoras e señores, aquí despedimos o máis galego por hoxe. Ata sempre, Galiza. Ata outra, Galiza. Un programa moi riquiño. Que increíble, oh! ¡Qué british! ¡Qué galego! ¡Qué mezcla de cultura!
Isto sí que é o máis galego. Non quero facer un debate de números. Pero iba a decir simplemente 4 Como la visto sopás? Que pasada, neno? Buah, aquí sí que se durme ben, Como presidente de todos os galegos e todas as galegas, lle reclamo un cambio de actitude. Guai, tranqui, neno, tranqui, xa me poño normal, vale. Pois, eu vim aquí por unha movida, non? Resulta que o rollo que os coleguitas e eu queríamos facer cine. Unha curta e tal, non? E o rollo foi que fomos pedir cartos a xunta. E sabedes o que pasou? Esnafráronse unha e outra vez. Aí está, neno, flipa. É que son uns ratas, os puriles esos da xunta, neno. Non se ten un chavo para a xente xoven, sabes, que ten iniciativas culturais. É unha movida mazo de chunga. Que queres dicir ti? Di. Que ademais España está a punto de romperse. Neno, iso será para tanto. Ademais a mí, esa movida me trae de cu, controlas, que peguen con feixo, chorbo. Nós o que queremos é facer cine, neno, cine. Se non nos dades cartas, pois polo menos axudade a buscarlle un título, porque non sei, non. A culpa non é do cha-cha-cha. Ai, que va, chaval. Ti estás lido perdido. Pero que movida máis chunga, neno. Es un rollo chenteiro deses pasadísimos. Paso desa marulada. Ademais, de que é ese rollo? De que é aí, A película do único culpable, señoría. Transmuta de protagonista. Chaval, para, que me está rompendo o gerolo, neno. Mira, que movida. Mira, paso de facer cine, neno. Vou pa farmacia, para ver se me pillan un lactalidón. Tes que ir ti e enfrentarte xente. Tes que ir ali e que che cambie un aparello. Eso está. E sen medo, Vale, veña, vou. Veña, sea amable, Pero sen medo, A miña pobre muller. Temos que cambiar un exprimidor de laranxas que non funciona. Ela non se atreve. É así. Mira que está no seu dereito, que ainda está en garantía o aparello. Pero, bueno, ela é moi boa persoa, é moi boa xente. Hai cousas que non sei. Non, porque, mira, é incapaz de impoñer o seu criterio diante dos vendedores, porque eu a coñezo, sei que están ali... Ela é así. É moi boa persoa, é un anxo con forma humana. É así. O que pasa é que, claro, ela traga todo, vai acumulando, e iso consúmete por dentro. É o que lle digo, eu tes que lanzarte máis, tes que... Hola, cariño. Ai, hola, cariño, pero, mi madriña, cambiaron o exprimidor, ainda levas unha aspiradora, pero... Sí, foi polas molestias. Que amabilidade aquí, Ves como non había ningún problema? Ves como arreglabas ben? Costoume traballo, pero ao final... Pois, imos pa casa que hai que probar estas cousas. Cremos que son certas as acusacións que recaían sobre este porteiro de estar comprado. E métenlle outro gol. Vexamos algún dos goles que lle meteron. Desde logo, sí que semella rara a actuación deste porteiro. Rei, se todo últimamente moita violencia aí na televisión. Descarado, é máis que debería de haber, porque deberían de coller a todos estes que fan estas maruladas e matalos a todos, e despois de matalos, torturalos. Desde logo ben non merece, porque mira que gañar cartos facendo estas mamarrachadas, no, desde logo, ai, moito me disgusta a min a violencia. Aí está, paz e amor. Aí está. E quen será? Ti non te movas, que xa vai a bella. Guai. Ai, mima. Sí? Hola. Hola, boas tardes. Hola. Mire, veño para das revelaciones da Biblia e de paso vender esta. Esta aquí? É unha Biblia, nela sale toda a verdade do noso Señor. Vostede non é católico, Non, son testemunha de Xehová, irmán. Pois mira unha cousa, testemunha. Eu non creo na miña religión, que é a verdadeira, como va empezar a creer na túa. Xa. Pero as revelaciones din que se vostede non sigue por ese camiño vai estar condenado ao inferno. Pois as miñas revelacións estánme dicindo que ti ainda o podes pasar bastante peor. Non o creo, porque estou protegido polo noso Señor. Mira do que che vai valer, meu rei. Ves, mamía, decir que teño que creer, que non teño que creer. Sácate de diante que non te quero ver. Toma a Biblia. E levo parajo por si chove tamén. A ver se vai vir un rayo divino. Vai me dicir a min que Dios é o verdadeiro. Non mo dixeron a min no catecismo cando era pequeno.
Ademais, ese tipo de violencia é a peor das violencias, porque é a violencia verbal desa. Ai, falaches, miña neniñela. A violencia é a peor cousa do mundo. De seguido, un sketch clásico. Eso que che dicía, as obras do baño. Arrea, xa deixo que non dou cejas, gracias a Dios. Mira, esos son os azulejos que vamos poñer. Son os como os que tiña Julián Muñoz no salón. Pois eses serán os mismos, que miro que ten aquí pejada a pintura. Filla, hai que reciclar. Que finos, que cenefa tan preciosa. Oiches, e aí, vamos quitar eso e vamos poñer unha bañeira de hidromasaje. Ai, das que fa... Mira, burriño, para vos meter aí e darlle os dous ao triqui-triqui. Pero que dixo, non sexas porca, que non xe das, Agora cada vez que entra aquí, entendes, van a dar ganas de vomitar. Non, me sempre igual, cala a boca, anda, cala a boca. E mira o bidé, mira pa aquí. Que che parece? Pois mira, xa que me preguntas, non se definen. Que clase es? Que precioso. Vale jugar para lavar os dentes, para lavar os baixos ou para fregar o suelo. Todo á mesma vez. Ponte calada. Eu creo que estades exagerando, pero bueno. Paco, eu quero este baño e non hai máis que falar. Eu xa estou farto, eu non traballo máis. Paco, eu quero este baño e quero este baño. Pois eu non pago máis nada. Que sí que faz? Que non. Que sí. Que non. Paco, e non é justo. Se ti faz a obra, acabas pronto e deixasme todo ben limpo, nun mes non falamos nada de facelo amor. Ai, que fina, que chamou. Facelo amor. Pero vamos a ver, Palmira, ti por que non me tamas? Ti pensas que eu non teño dignidade, Pensas que podes comprarme así? Poden ser 2 meses. Mes e medio non hai máis que facer. Eu tamén acepto. Ai, que ben sabes tratar a psicoloxía dos animales. Este castelo xa que mira bien. Pegote contra a parede. Ai, porcona, por Dios. Os homes son o peoriño, todo moi disgustaba, que mal. Sí, muller, sí. Que basta? Nada, que a pasar, nadiña. Arrea, sempre te das queixando de que non tes intimidade. Filla, é que este un pouco incómodo sí que é, Víbora? Pois, muller, hai confianza. Por seguido poso como se non estuvera aquí, ou que carallo. A confianza dá asco. ¡Hala, carajo! ¡Inda por arriba non tes aquí papel higiénico! ¡Con que me limpio co dedo! ¡Ai, vai María, traen unhas servilletas! Un papel... Non me traias nada. Que vou adentro e xa me lavo aí con vos. Déixame sitio. Raya, muller. Aí! Ai, Dios mío, Virxe da Barca, sácame de aquí. Ai, digo, chique, es moi simpatiquísimo, non me digas que non. Sí, bueno, Manuela, o que pasa é que nos viñamos tras cantares galegos. Bueno, si ves, tamén son contos galegos. Escoita moi bien que vou puxer cheste, porque se eu xa vin 2 veces. Ainda nisto pei ben a gracia, pero mira, xa verás que bonito é. Dalle! Dios, non sei como podes estar tan tranquila. Ai, como ese. Ves a alguén cun aspecto diferente e xa pensas que pode facer algo malo. Non é iso. Díbeches que pinta ten. Pero non sei se é así, home, non che dá vergonza ser así. A min que non é trigo limpo. Mira, dasme noxo, sempre desconfiando da xente. Pero tú me dirás que lle ves a ese señor. Eu non lle vexo nada raro. A verdade, ten razón, Ás veces méteseme cada cousa na cabeza. Hoxe vou de caza maior. Vou a caza do oso. Aí está! Encasquillouse! Gracias, gorila, tío, eres meu amigo. Pídeme o que queiras, tío, doucho o que queiras, salvaches má vida. Que é iso, que faz? Que é? Dios, gasolina, para que queres la gasolina? Que vas a hacer? Que faz? Que... Dios, non miras plantar, lo que vivo. Dios, o que me faltaba. Por favor, no, tío, doucho o que queiras. Non me pagas esto, ayúdame. Por favor, socorro, que salgo dun evento de doucho. Dios. Ayúdame. Que queiras, Dios. Ai, amigos, así remata o conto do cazador cazado. Quixemos facerlle unha homenaxe a Quentin Tarantino neste programa dedicado ao cine. Pero, bueno, casi mellor imos a outra cousa, porque isto é bastante desagradable. ¡No, no me puedo lo chingairo!
Que bonito cando as películas rematan ben. O que os americanos chaman o happy end. Por desgraza, a nosa non remata como é debido. Ainda nos queda o sketch receitado por mal gusto. Look. Cai. Sen comentarios. Ata a vindeira semana. Home, tes que ir aí, tes que defender os teus dereitos como consumidora. Cala, que sí. Moita violencia na televisión. Descarado. Deberían de coller a todos estes que van estes maruladas destas. E... Doble, hostia doble. Levanto a cabeza.